Vamos a la conga, ay Dios, vamos que ya suena el bongo, las maracas suenan ya y ya repica el timbal. Mi negra vamos detrás porque ya la conga no vuelve más. Vamos a la conga, ay Dios, vamos que ya suena el bongo, las maracas suenan ya y ya repica el timbal. Mi negra vamos detrás porque ya la conga no vuelve más. Para Vigo me voy, mi negra, dime adiós. Anda poco cero, calla, que estoy medio loco por bailar. Para Vigo me voy, mi negra, dime adiós, que la conga ya se va para nunca más volver a sonar. Ola, aquí estamos dende o Ateneo Atlántico comenzando a andaina desta temporada neste terceiro ano de vida e tentamos seguir as actividades no medio dunha pandemia que está deixando a sociedade en xeral e a cultura en particular nunha situación moi difícil, por non decir límite. Desde o Ateneo non queremos cruzarnos de brazos e queremos o noso gran tarea para seguir alumeando os espazos de diálogo, de coñecemento, pero tamén de resistencia. Grazas a todos e a todos por seguir apoiándonos nestes tempos difíciles e agradecer aos amigos de RKV que empecemos xuntos nesta nova andaina. E hoxe vamos a empezar un ciclo para repensar a cidade da Oliveira. Estamos vivindo nunha cidade que non sei por que motivo a veces adolece de coñecer a súa historia e hoxe vamos a falar con dous especialistas para explicarnos por que é tan complicado saber a historia da cidade de Vigo. É unha cidade que sempre decía que era unha cidade de aluvión, unha illa no mar de ruralidade, porque aínda se escoitaban hai pouco as galiñas ao lado da Gran Vía. Pensar a cidade é unha maneira de construíla. En esa construcción do ideario axudou a construíla o gran compositor cubano Ernesto Lecuona co seu tema Para Vigo me voy, que nos sirve un pouco para ambientar este ciclo que vamos a facer sobre a cidade. Nesta mestura, cando en Cuba cantaban Para Vigo me voy, da xente que emigrou, foron dos que axudaron a construir tamén esta cidade. E por aí vai a nosa homenaxe. Queremos que este ciclo sirva un pouco para poñer en valor o que é o noso patrimonio, porque poñendo en valor o noso patrimonio, poñemos en valor a cidade e podemos apreciala e sentila mellor. E sin máis cousas, paso a presentarvos, temos a honra hoxe de contar con Xulio Carballo e con Manuel Santos. Xulio Carballo é especialista no mundo dos castros, é licenciado en Xeografía e Historia pola Universidade de Santiago e el vainos un pouco a introducir na historia de por que as orixes de Vigo están fixadas no castro. Se foi un castro tan importante que xa está a historia de Vigo vencellada a ese castro,
ou ainda temos que descubrir novas cousas? Gracias, Xulio. Ti que pensas das orixes castrexas da cidade de Vigo? Boa noite, Anxo, e todos os compañeros que escoitades. Bueno, o Castro non sabemos se comezou sendo unha aldea e se convertiu nunha cidade ou en términos populares, pero polo menos na súa última etapa, no século I ou II despois de Cristo, e foi dun grande tamaño, unha cidade firme, do que logo sería o mundo romano, o seu traslado da poboación en parte á zona portuaria do Areal, a do Berbés, o Casco Vello, e a partir de aí houve unha continuidade interrompida ata o presente con altos e baixos. É certo que nunha parte da Alta Idade Media, non en épocas xermánicas, pero que máis adiante, pois escasean as noticias. Pero eu penso que hai unha continuidade con altos e baixos, como sucede en todos os sitios. Logo tamén tivo un baixón en época xermánica importante. Moi ben, grazas, Xulio. Temos tamén connosco a Manuel Santos. Manuel Santos é investigador da Universidade de Miño Braga, arqueólogo tamén especialista en arte rupestre pola Universidade de Compostela, membro do Estudio do Padre Sarmiento, coñece ben os petroglifos de Campo Lameiro. Boa tarde, Manuel. Hola, boa tarde a todos. Que é isto de Búrbida, que os que estamos vivindo en Vigo aínda non sabemos moi ben que é Búrbida. Por que sacaches esta publicación? A ver, un dos, penso eu, dos problemas que había sobre as orixes de Vigo era que había que superar ese tópico que, si por un lado está superado no mundo académico, non así pois fora deste mundo, non, de investigación e dos historiadores. E o caso é que nas últimas décadas se teñan desenvolvido traballos e proxectos importantes sobre os primeiros tempos das orixes de Vigo, pero quizáis faltaba por un lado darlle, digamos, unha coherencia a toda esa información, construir un relato sobre as orixes de Vigo e que permitise, bueno, que este relato tivese, que fose, digamos, expresado de tal forma que pudese chegar, digamos, ao mundo dos non especializados, non, en historia e arqueoloxía. E esa foi a motivación principal, non? O construir ese relato sobre os primeiros tempos de Vigo, como foi que se orixinou. E dai o libro de Búrbida, non? E entón, bueno, o caso é que o que están revelando todos os traballos arqueolóxicos e históricos envolvidos en Vigo é que estábamos ante unha poboación bastante destacada entre o século II antes de Cristo e o VII despois de Cristo. Pero o caso que precisamente en ese período, paradóxicamente, non existía ningún texto escrito que falase de Vigo. Non se falaba de ningún vicus que se pudiera situar onde hoxe está Vigo, pero, sin embargo, aparecían dous topónimos que sí podían estar facendo alusión a este Vigo, non, este primeiro Vigo. Un deles sería Búrbida, que plantexo no libro que pudera estar relacionado co Castro de Vigo, e outro é Turonio, que podía estar designando a poboación romana propiamente dita, xa máis cercana á costa, non? No Casco Vello, na zona de Areal, etcétera. O de Búrbida aparece mencionado nun documento coñecido como o Itinerario Antonino, que é un documento do século III, de época romana, e fala dunha poboación chamada Búrbida que estaría a 24 kilómetros ao norte de Tui e que estaría a 58 kilómetros ao sur de Caldas de Reis. E entón eu plantexo que esa poboación podría ser Búrbida porque é a única poboación romana mínimamente
significativa que cumpliría esas distancias, ¿no? Que estaría a esa distancia. Porque así como as outras ciudades como Lugo ou Compostela teñen unha historia ben pergeñada, en Vigo aínda falta clarificar eses puntos, non? Claro, es que yo creo que debido a dúas circunstancias. Por un lado, está a forma en que se foi construída a historia do século XIX, a historia de Galicia en concreto, ¿no? E entón, unha vez que están, digamos, definidas as capitais provinciais, o que se crea é unha tradición historiográfica que vai relacionar estas capitais provinciais como cidades históricas xunto cas sedes episcopais, non? Que foron, digamos, as antiguas capitais antes da reforma na época moderna. E entón, que quedaban? As poboacións en historia eran aquelas que ni eran capitais, digamos, administrativas nese momento, no século XIX, no século XX, ni tampouco foron nunca sedes episcopais. Pero ademais se xuntaba outra circunstancia, e é que aquelas entidades de poboación que foron sedes episcopais non mudaron de nome, non conservaron basicamente o nome original ou ben unha pequena evolución a partir desa, como pode ser o caso de Tui ou de Lugo. Sin embargo, aquelas entidades de poboación, aquelas vilas ou cidades ou pequenas cidades que non eran sedes episcopais mudaron, en todos os casos, mudaron de nome. E dai que a maioría dos topónimos que temos nos textos históricos da Alta Idade Media de época romana non se conservan na actualidade, non? E están aínda por localizar. E dai a problemática tamén desa ausencia dun nome para Vigo, e eu creo que un punto clave. Si non sabemos cal era o nome do Vigo en época romana ou tardo romano ou alto medieval, estamos perdendo unha grande cantidad de información porque podemos estar ante textos que están falando de acontecementos históricos que non sabemos onde tiveron lugar, non? E isto sobre todo o caso de Turonio, non? Que de Turonio sí que temos máis mencións, sí que temos acontecementos históricos de certa relevancia, pero que ao non estar clara cal é a súa ubicación, non sabemos se eses acontecementos tiveron lugar en Vigo ou en outra poboación cercana. Eu plantexo que o máis probable é que Turonio fora non esa cidade, esa poboación romana e alto medieval do que falan os textos, non? Dese momento. Xulio, ti pensas que todas as cousas que se están topando en Vigo aínda hai moitas posibilidades que se abran moito coñecemento sobre o que era o Vigo Castrexo. Aí vemos esas casas que están ao pé do castro. Crees que hai máis enterrado que nos pode sorprender e engrandecer un pouco a investigación sobre a cidade, ou crees que xa chegamos ao tope en que non van a aparecer máis cousas? Faço un pouco de como arqueólogo, que te parece o que levamos topado nesta cidade? Bueno, no, como calquera xacemento arqueolóxico, ou a inmensa maioría dos xacementos arqueolóxicos, falta moito por excavar neses xacementos, pero excavar para investigar, non para poñer muros á vista, e ese para que se traduza en un coñecemento histórico. Desde ese punto de vista, as excavacións no Castro de Vigo son en extensión bastante pequenas, outras foron feitas por motivo de obras, poucas por investigación no sentido estricto, e o que sí é certo é que no Castro de Vigo sí van a aparecer con certeza restos arqueolóxicos novos e importantes, pero tamén é certo que, a diferencia de outros castros que non tiveron unha ocupación, foron abandonados e aí quedaron, no Castro de Vigo houve unha superposición non de cidades, nin de aldeas ou de vilas, pero sí de elementos fortificados. Apareceu unha fortaleza medieval, houve unha fortaleza no século XVII, e todo iso tamén vai destruindo, as novas construccións destruen o que hai debaixo. Pero non obstante, sigue habendo cousas moi relevantes. E unha delas, por exemplo, é a que apareceu e quedou sin excavar, por exemplo, na rúa Celso Emilio Ferreiro, no cruz, na parte de abaixo, xa casi na periferia do Castro, aí hai unha cuestión de ánforas moi importante desde o meu punto de vista, que non está excavado, así como outros puntos. Poden aparecer tamén
algún monumento dos chamados Pedras Formosas, algunha sauna, podería aparecer tamén, e van a aparecer cousas. Igual que noutros castros de Vigo, tamén no ámbito do mundo romano que ocupaba o Vigo da época. Ti crees que son malos tempos para a lírica e pos arqueólogos porque así como hai anos parece que cando aparecían restos había como máis preocupación por a súa musealización e agora son tempos en que parece que a arqueoloxía está perdendo pé en base a outro tipo de intereses, digamos. Sí, vamos a ver. Insisto, porque a mí me parece que a arqueoloxía se está collendo derroteros que a mí personalmente non me gusta. Que non hai investigación e hai moita intervención arqueolóxica que non remata en investigación pura e dura e, por tanto, en coñecemento histórico. Escávase bastante, pero se escava por motivos que son de obras. É dicir, hai que arrastrar, eliminar os restos arqueolóxicos cunha técnica adecuada para que se poida construir e evolucionar a cidade. O que pasa que isto tamén é discutible. Bueno, hai unha problemática aí importante. Non obstante, hai moi poucas excavacións de investigación na actualidade que teñan por motivo a investigación, como fin a investigación. A musealización de restos, bueno, o fin da arqueoloxía non é musealizar os restos, é o coñecemento histórico, a través de fontes que non son escritas. Musealizar os restos é outra cuestión, pero non todo debe ser musealizado. Se tiveramos un castro musealizado en cada concello, non se visitarían, evidentemente. Visítanse 4 ou 5 porque só hai 4, 5 ou 10 musealizados. Se tiveramos 20 castros excavados e musealizados no Concello de Vigo, home, eu creo que non se visitarían os 20 concellos. Entón, bueno, a musealización non é o fin, é un dos obxectivos, sin máis. Claro. Bueno, Manuel, vexo que para darlle un pouco de visos de contemporaneidade ao que foi a Vigo romana, o romano, pos na introdución dos teus capítulos sempre letras de grupos musicales contemporáneos, tipo Siniestro Total, Eladio y los Seres Queridos, pouco Golpes Bajos. Que pretendes con eso? Darnos a entender que a arqueoloxía e a historia de Vigo fainos entender a contemporaneidade ou por que apostaches por ese... Normalmente, cando vemos un libro de arqueoloxía, pois está sempre cheo de cousas e de citas do pasado, e ti parece que queres saltar e tamén meter un pouco de contemporaneidade na historia que ti estás a contar. Claro, eu creo que foi unha forma de reivindicar quizáis dúas cousas que están un pouco valoradas en Vigo, non? Por un lado, bueno, unha máis evidente que é a historia, que é o objetivo primordial do libro, pero por outro lado a tremenda actividade cultural que hai en Vigo, non? E como Vigo creo que de facto é a capital musical de Galicia. Y un pouco tamén enlazar con un dos primeiros letristas, un dos primeiros autores de cancións como foi Martin Kodax, non? Na baixa Idade Media, que como unha forma de reivindicar, non? Eses dous facetas que ten Vigo e creo que ten que reivindicar, non? Que a súa historia e a súa música, non? E de feito, bueno, sempre digo que se fala moito da movida dos anos 80, pero porque se puso un nome e se localizou temporalmente, pero es que esa produción musical nunca se interrompeu, non? Chega hasta a actualidade, non? Hasta o 2020. E que Vigo siga a ser, non? Ese centro musical que foi desde hai moito tempo, non? Pois agradezoche esas palabras musicais que pos ao principio dos teus capítulos,
nos permite engarzar con unha das poetas tamén máis interesantes que temos no panorama actual vigués, unha poeta que ademais hasta na Rúa Príncipe conseguimos pisar os seus versos. Temos connosco nada máis e nada menos que a Silvia Penas, moitos a coñecedes porque Silvia pertenece ao grupo Cinta Adhesiva e ese grupo poético musical. E entón eu creo que como en Vigo, como ben falaba Manuel, temos esa historia de Martín Codas, eu creo que temos aquí a unha descendente dos nosos xoglares ou dos nosos trovadores medievales. Cada vez que escoitamos a Silvia parece que estamos escoitando os sons da ría de Vigo. Silvia tamén estudiou filoloxía na Universidade de Vigo, levou varios premios literarios, pero o que ven a conto, aparte dese o Vitoriano Taibo, Lueiro Rei, Avelina Valladares, e ten hasta un libro publicado, As uñas crecen, na editorial Sotelo Branco, pero para o que máis nos interesa de Silvia é ver como nos recita os seus poemas, porque un cando escoita a Silvia pois queda un pouco da mesma maneira que os castros e os restos romanos nos achegan un pouco máis a historia de Vigo. Eu creo que as palabras de Silvia tamén nos fan achegar máis á historia desta cidade. Silvia, que nos podes contar e se realmente crees que Martín Codas foi o teu avó ou a túa avoa, porque ainda hai teorías de que era unha muller a que contaba as historias medievais. Hola, que tal? Boa tarde. A ver, Martín Codas non foi o meu avó, nin a miña avoa. Iso podo constatar e teño fotos de todos os meus avós para exemplificar. Bueno, de todas formas, pero bueno. Sí, era un algo simbólico, xa imagino. Sí, claro, eu creo que sí, que efectivamente esa tradición lírica e incluso diría da lírica trovadoresca e oral permaneceu en Galicia, non? De feito, hai moitísima máis actividade poética que de outros xéneros literarios. Non é que o panorama literario galego non sexa rico, que é moi rico en todos os xéneros, pero sí que creo que a poesía ten un peso especial e ten que ver con esa legitimación de a tradición fixo isto e a nós parecenos ben, seguímoslo facendo, non? Digamos que poderíamos ter herdado isto, pois agora non imos facer outra cosa, pero non, aí recolleuse como algo positivo, quizáis ao mellor por estar en Vigo, que isto sí o teño comentado, que me sorprende que moitas poetas viguesas e vigueses recitan moi ben, procuran non? Céntranse moito no recitado. E o mellor ten que ver con isto da música que comentaba Manuel, non? Que realmente tamén xa hai unha tradición musical. Eu, por exemplo, sempre o concibín así. Xa cando penso no texto, penso dunha maneira xa oral, incluso con acompañamento musical, penso así. Eu non teño unhas nocións moi básicas de música, quero dicir, non son unha persoa que... Pero, intuitivamente, entón creo que sí, que Martín Codas pois aí está, de avó ou de avoa simbólica. Claro que sí. A ver, Silvia, ainda que sexa así un pouco complicado no medio deste debate, a ver se podemos escoitar un dos teus poemas. Vale, pois vou comezar por un poema que lle quero dedicar a miña amiga Andrea Jano, que é unha ilustradora, viguesa tamén, vedes como hai moita actividade cultural. Quero dedicar a ela porque me acompañou desde a infancia. Este poema fala desa infancia, o primeiro a xuventude, en que vivir pois nos barrios vigueses era así un pouco duro, áspero, non? No sentido de que era un lugar no que vivíamos un pouco na rúa e tiñamos que adaptarnos ao contorno, moito pandilleo, moito canalla, non? E nas nosas casas, pois, non había ese coidado, o mellor que se ten agora, non? Tanto co coidado no sentido dos coidados que referidos aos afectos, ás emocións, etc. Entón, este poema fala un pouco disso. Moi ben. É difícil recordar nesta cidade cos pasos sempre a piques de borrarse.
ou porque os lambe o mar, ou porque os erosiona este presente informe. Tampouco a nostalgia estaba ben vista no meu barrio, nin admitida na casa familiar. Había que enfundarse en carcasas chapa dura e confiar no movimento rotatorio do planeta. Ese era o modelo, un andar motorizado funcional, poucas liñas curvas, pouco ballet, pouco piano, pouca amortiguación. Un produto Citroën para montarnos dentro 6 ou 7, cando unha viaxe de 30 kilómetros culminaba as nosas vacacións no agosto rigoroso e fuxidío. Homes de bigote asexaban o agromar do noso corpo en garda e roldaban os parques cunha man na entreperna. Tiñamos medo, pero ansiábamos a praia e latexar coa respiración entrecortada da calor. Por iso algunha vez roubamos canicas no quiosco e subimos o lombo do verán cantando moi alto. E Samil bañou aquela nudez tan típica de xuño. Cos restos das areas trazamos o camiño do regreso. Fomos nós mesmas mentres non soubemos o que significaba ser nós mesmas. Nunca puidemos agradecer á vida, porque os bloques de ladrillo custodiaban os afectos e os tellados separábannos do ceo. Quen tivese labios para bicar, debía esfregalos con scotch brite ou rodealos de palabras abruptas, que ninguén sospeitase que encerraban baixo o aspecto dunha pedra de granito mal limado algún amor. Gracias, Silvia. Bueno, que maravilla escoitarte. A verdade é que sí, que engarzar moi ben coa tradición poética viguesa. No medio deste panorama lingüístico onde andar polas rúas de Vigo cada vez resulta máis difícil escoitar, falar galego, e non sei como os vigueses e as viguesas vimos da aldea e parece que renunciamos un pouco ás nosas orixes de escoitar aos nosos antepasados. Sin embargo, resulta curioso ver como unha xeneración nova de poetas, como ahora estes recentes premios nacionales de poesía, como Olga Novo ou mismo Alba Cid, permítenos pensar que ao mesmo tempo que o idioma se está perdendo, están emerxendo figuras poéticas con moitísima forza. E entonces, como podemos entender esa diferencia entre que cada vez se escoita menos falar galego, pero cada vez tamén hai mellores poetas en galego? Non sei se hai mellores poetas. Espero que sí, pero non sabería, iso non sabería dicilo exactamente. Sí que creo que o tema da lingua, claro, está nun proceso de desaparición moi grave, sobre todo nas cidades, pero iso non acontece tan así noutros lugares. Olga Novo, por exemplo, que falaches dela, pois, é da Pobra do Broullón, ao lado da miña aldea, ali non sabe falar castelán ninguén. É dicir, despois, por outro lado, creo que son procesos distintos, non? E digamos que o galego, que sempre foi lingua da oralidade, lingua familiar, perdeuse neses ámbitos e foi crecendo nos ámbitos de prestixio social, de prestixio cultural, non? E está erixíndose un pouco, de alguma maneira, como un reduto de idioma da cultura, e desde ese punto de vista, pois as persoas que se preocupan polo idioma son persoas relacionadas coa cultura, de feito moi formadas, como é o caso pois, de Olga Novo, de Alba Cid, con moitísimas lecturas, o cal non me extraña que o resultado da súa poesía sexa perfectamente encumbrado, non? Porque son persoas iso, pois, moi metidas no que é a cultura. Iso non quer dicir que persoas que non teñan ninguna relación coa cultura non poden facer unha poesía maravillosa, que tamén, pero falando destes casos concretos, creo que se preserva o idioma neses eidos dunha maneira moito máis férrea que no eido familiar, coloquial, oral, da rúa. Cousa que antes era ao revés, que se están cambiando a diglosia vai por outro lado agora. Bueno, pero síguenos dando moito gusto escoitarte. A ver, arráncate co segundo poema.
Vale, veña, agora vou co hit, que sei que ten un par de versos aí na Rúa do Príncipe que dixeches, ata que ata que alguén lle fa unha pintada en riba ou algo, que tamén está ben, as cousas urbanas están para iso. Imos alá. A miña nai tamén era unha costureiriña bonita, como a de Rosalía e como túa nai. E tamén hai algo dela que non me parece bonito cando a vexo. As uñas, tan gastadas. Ben pensado, a ti non che gusta o dereito e a min o envés, ou viceversa. As uñas de miña nai han ficar así xa para sempre, porque eu nunca lle saberei pintar con aquela minuciosidade que ela entrega a todo. A elas, que nos edificaron polas marxes do Lagares con pantalón de pinzas e chaqueta ben cortada. A min tocábame vestido e lazo e pelo longo interminable. A elas, que non saben deses libros que non lemos, nin coñecen a isoglosa que atravesan, que non falan con metáforas. Que ese vídeo de YouTube no que apareces lle resulta inservible porque non che fai xustiza. A elas, que ignoran o lugar que frecuentamos, que recolleron tan cedo a nocturnidade e nunca oíron falar dos nosos amantes ou do difícil que os domingos nos resulta topar un bar aberto. A elas, que non saben de nós apenas nada e sábeno todo mesmo así porque seguen sen dar puntadas en fío. A elas, nómades deste anaco de historia que as oculta. A vida débelles. Moitas grazas, Silvia. Eu creo que podemos seguir un pouco pescudando na nosa historia e logo nos recitas o último poema, vale? Perfecto, moi ben. Preguntáballe a Xulio Carballo a que se dedicaba a xente en Vigo na época romana. Tiñamos ese suposto porto que debía ser de fonda importancia polos restos que se van topando, non? E como diferenciábamos a vida do castro da vida que era no porto. E logo tamén se pensas que habería algún edificio público como templos, teatros ou anfiteatros, se chegou a descubrir algún resto deses, non? Bueno, comezando polo último, non se descubriron edificios públicos como teatros, anfiteatros, circos, templos en Vigo, nin creo que aparezan, porque esos edificios públicos só aparecen nas cidades romanas grandes ou de certa relevancia histórica. Non vai a ser o caso de Vigo. A única cidade con relevancia importante en Galicia era o Lugo romano e Braga no norte de Portugal. E fora diso, as cidades ou núcleos que había eran máis pequenos. Pero, por outro lado, en Vigo, bueno, tamén sucede en outros sitios, existe unha dualidade entre, como comentabas, entre a poboación que vive no castro e a poboación que vive en lugares abertos ao pé do porto. É dicir, é a transición de un tipo de hábitat e dun tipo de poboamento da Idade do Ferro a outro que é máis moderno nese momento, que é o mundo romano. É dicir, mentras no castro vivían a final da súa época, en torno ao século III e IV, despois de Cristo, ese é o momento álxido do Vigo romano, desde o Casco Vello ata o Areal. É dicir, a dedicación de toda esa zona era fundamentalmente industrial, tamén comercial. Industrial falo porque producían sal e producían peixes salgados, é dicir, salazóns para a súa comercialización. Pero así mesmo tiñan contactos co sur da Península Ibérica, fundamentalmente, a través de eles, co norte de África e co Mediterráneo, e tamén cas illas británicas. Entonces, e o resto da poboación, pois o resto da poboación tería os oficios habituais da época e non hai outras cousas que apareceran de momento. Non obstante, falta moitísimo por investigar. E para responder con eso hai que facer moitas máis investigacións.
bueno, sempre estamos esperando que aparezcan eses cartos para facer máis investigacións, pero polo momento estamos pasando un tempo moi duro de pandemia e parece que todo o que sea investigación pois parece que está parado, non? Eu quería preguntarche, Manuel, que hai unha das cousas que máis me gustou do teu libro era tamén os que eran os mapas de pedra e as sillas de luz, que estabas aí como hai un día no 1º de agosto que se pode ver alineado o Castro de Vigo vendo atardecer no Castro de Donón, no Verogreo, non? Son para ti eses mapas de pedra que topamos ao redor de Vigo e esas sillas de luz. A ver, os mapas de pedra fundamentalmente, bueno, é unha hipótese que, bueno, que naceis hai algúns anos e se baseaba fundamentalmente na idea de que, claro, nunca teremos a certeza, non, sobre cal era o significado dos petroglifos e menos dos petroglifos do neolítico, porque evidentemente por o feito de ser prehistóricos pois non conservamos ningún texto escrito que nos falen do seu significado. Sen embargo, unha forma de aproximarnos ou de formular aproximarnos un posible significado é comparalo con outras culturas, non? Esta forma de representar que podemos encontrar, por exemplo, nos Montes de Coruxo, que é, por certo, unha das zonas de maior concentración de arte rupestre de Galicia, fundamentalmente o que vamos a encontrar son círculos, liñas e puntos, non? E o certo é que en diversas culturas de todo o planeta esa mesma linguaxe de liñas, círculos e puntos son utilizadas de forma sistemática para representar mapas. E de aí que utilizase esa expresión de mapas de pedra, non? Seguramente é moi posible que no caso de arte rupestre en Galicia, da coñecida como arte rupestre atlántica, foran tamén representacións do territorio, non? De modo que pois, as liñas podían representar ríos ou camiños, os círculos podían representar poboados, montañas, etc. E os puntos son representar ben, bueno, normalmente con certa frecuencia pegadas de animais ou pegadas de persoas, non? Que son as que se moven por ese territorio. E respecto á segunda pregunta, respecto ás sillas de luz, non? Eso ten que ver cunha disciplina que estivo, bueno, marxinada do mundo da arqueoloxía durante bastante tempo, pero que nos últimos anos está recuperando, que é o da arcoastronomía, non? Que consiste en poñer en relación os astros, o movimento dos astros, cos sitios arqueolóxicos. E sabemos que en diversas culturas este é un elemento moi importante, porque para as culturas prehistóricas a paisaxe era un elemento fundamental para dar sentido á vida destas comunidades. E por qué? Porque a paisaxe teña un significado. Cada árbore, cada montaña, cada río tiña un significado porque eran lugares, moitas veces escenarios de acontecementos lexendarios ou míticos e, polo tanto, tiñan un significado asociado. E do mesmo modo que a xente se move pola paisaxe, as estrelas e o sol e a lúa se moven polo ceo e van tamén dando significado a esa paisaxe. E aí onde ven, por exemplo, o tema das sillas de luz. Durante o Neolítico, e según un estudo realizado por un enxeñeiro, Tilbe, Tilbe, non lembro agora o seu nome, puido demostrar como durante os equinocios, nos primeiros minutos de luz de saída do sol, se xeneran unha serie que el denomina illas de luz, que son esas partes do territorio que quedan iluminadas nese preciso momento da saída do sol. E o que puido demostrar é que a distribución dos enterramentos do Neolítico, dos túmulos, coincide perfectamente con esas sillas de luz, non?
De tal modo que eso pon de releve a importancia que lle daban no Neolítico os movimentos do sol e ese xogo de luces e sombras que se producía no sair do sol e no pôr do sol, non? E por outro lado, outro tema interesante é o da orientación solar que se produce entre o Castro de Vigo e o Facho de Donón. O Facho de Donón funcionou en época moderna como un punto de vixilancia, non? De aí que apareza, por exemplo, a garita que podemos ver cando no seu cumio, e isto era porque tiña intervisibilidade entre o Castro de Vigo e o Facho de Donón para poder dar unha alarma, por exemplo, no caso de un ataque, non? Como parte do sistema defensivo. Pero o caso que esta intervisibilidade tamén era significativa na Idade do Ferro. E isto era porque durante datas significativas entre os povos indoeuropeos e os povos celtas eran, neste caso, o 1 de agosto e o 1 de maio. Pois durante as postas de sol do 1 de agosto e do 1 de maio, visto desde o cumio do Castro de Vigo, o sol se pon polo santuario galaico-romano do Facho de Donón. E por que se producía desde o Castro de Vigo? Porque unha forma de construir unha capital ou un centro político dun territorio era tamén atribuirlle un significado simbólico, religioso destacado. E dai as orientacións astronómicas. Esta posta de sol no Facho de Donón únicamente visible desde o Castro de Vigo, pola súa posición estrategia. E deste modo convertían o Castro de Vigo nunha especie de centro do seu mundo, non? Centro do territorio. Porque era cando ese movimento do sol tiña un significado. Non sei se o expliquei máis ou menos. Que é moi importante, vamos a ter que facer unha campaña para o día 1 de agosto ir todos a sí. poñer en valor eso, non? Que hai algunha idea sobre iso, pero bueno, xa se verá. Bueno, hai que facer que vivan os nosos as nosas cousas que temos nos nosos montes para poder defendelas e poñelas en valor máis. E por isto quería preguntarlle a Xulio, por que para a xente as noticias e os resultados das excavacións? Ocúltase información, que as excavacións arqueolóxicas e logo hai algún resto arqueolóxico que nestes momentos vai a ser musealizado en Vigo. Quero decir, como non paran de aparecer cousas, ti crees que conoces un pouco a arqueoloxía desta cidade, vai a cambiar un pouco o signo de apreciar de outra maneira o que son as excavacións arqueolóxicas? Non te escoitei ben a primeira pregunta, non sei se tiña relación con aquelo de ocultar ou non restos arqueolóxicos. Era un pouco porque cando se descubre algo non se pon en valor e a xente pode velo e aprecialo para un pouco que a xente se implique máis no interesante e apasionante mundo da arqueoloxía, porque non se permiten visitas, non? O ideal sería que villeso hai experiencias entre las Londres, pero son experiencias concretas, de que as excavacións arqueolóxicas durante a súa execución, falo de excavacións arqueolóxicas en ámbito urbano. No rural, evidentemente, isto non sucede. Se sean visitables. É dicir, sería moi interesante que un soar, antes de que vaya a ser edificado e que están excavando ali os arqueólogos, desde a beira rúa, as persoas interesadas puderan ver que é o que se está facendo e que houbera alguén que lles explicase que está facendo e que están aparecendo e que relevancia ten. Eso sería moi importante para o que estás comentando, de concienciar, sensibilizar a xente sobre a relevancia dese resto. O que se traduce en coñecimento non é exactamente o que se ve necesariamente. É dicir, hai outras cousas, é dicir, os contextos, a relación entre os elementos, como se fora unha investigación policial,
é a relación entre os elementos o que produce ese coñecimento, se chega a unhas conclusións. Entón, eso necesita ser explicado. Non é suficiente con ver uns muros, unhas sepulturas e algo aí, porque hai moito máis alá que todo iso. E me pregunta, a última pregunta xa non me lembro cal era. Por se ti coñeces algunha cousa das que se está Sí. realizado. Sí. Home, aí, como falaba antes, unha das funcións dese núcleo urbano de Vigo era a relación co mar, ben sexa desde o punto de vista comercial como pesqueiro e industrial. Entonces, apareceron dúas fábricas de salga nestes momentos en Vigo, unha por detrás do Correos da Alameda, na rehabilitación dese edificio apareceu unha fábrica de salga romana, e hai outra moito mellor conservada na Mazá, que está comprendida entre Colón, Marqués de Valladares e a Praza de Compostela, a Alameda. É dicir, aí hai unha fábrica de salga parcial moi ben conservada que no ano 2006-2007 no goberno bipartito se decidira que se conservara in situ para musealizar. Despois de todo iso, aí houve un proceso de construcción, de parón, que non se resolveu ata o presente, en que está autorizada a construcción dun edificio aí en Marqués de Valladares, pero non se sabe que vai a pasar con esa fábrica de salga romana, que está na parte posterior do edificio. Non vai ser afectada polo edificio, pero tamén vai a quedar sin acceso á vía pública. Entonces, nestes momentos, eu non sei exactamente que o que vai a pasar, e sería unha pena que esa fábrica tan ben conservada, con todas as súas pías de salga, non pudese ser visitable ao público como foi no seu momento a Salina, non? As salinas da rúa Rosalía de Castro. A verdade é que baixando a esa visita das Salinas un queda impresionado do que había aí abaixo e xa para ir rematando quería preguntarche tamén, Manuel, que importancia ten o coñecemento da nosa historia, de que ese coñecemento poida ter repercusión no noso presente e que se podía facer para mudar a visión da historia da cidade. Ou sea, temos tal cantidad de cousas aí que están sin poñer en valor, que podíamos facer para que a xente, os vigueses e as viguesas e os visitantes puderan entender mellor a historia de Vigo. A ver, eu creo que o da historia ten que ver algo con ca autoestima colectiva, non? Dunha comunidade. Porque ten que ver precisamente ca autoimaxe que nos podemos construir sobre nós mesmos, sobre os vigueses ou sobre a cidade na que vivimos. Eu creo que unha comunidade que valora o lugar onde vive ten máis posibilidades de disfrutar dese sitio, de valoralo, de respetalo, non? Unha revalorización do lugar onde un vive redunda evidentemente na calidade de vida desa poboación, non? Por lo menos desde o punto de vista social e mesmo psicolóxico. Por iso creo que é fundamental, non? E despois que é unha fonte de riqueza cultural, evidentemente. Pensemos mesmo Silvia, non? Cando falaba do tema ti mesmo, non? Dos poetas, da tradición oral que existe, por exemplo, tanto en Galicia como en Vigo, eso é certo, non? E iso reforza un pouco, axuda a continuar, digamos que é unha especie de fonte de enerxía que nos axuda a continuar, non? Por exemplo, a historia nos ensina, por exemplo, o factor determinante da presencia do mar, non? A historia de Vigo sería incomprensible sin o seu papel como porto, como dentro do noroeste, non? Da Península Ibérica. E sobre que se podría facer? Eu creo que hai algo fundamental, ademais de urxente, e é o crear realmente un museo sobre a historia da cidade, non?
e sobre todo sobre as súas orixes. Precisamente a Sala de Arqueoloxía do Museo de Castrelos está feita baixo uns conceptos museográficos non do século pasado, sino do anterior, do século XIX, non? Mencionaba no libro unha especie de colección de reliquias, de que usara ese termo de relicario. Chamaban de inerte relicario. Efectivamente, non? Que é un museo sin ninguna vocación didáctica, con un espacio reducidísimo, a cantidade de restos que se poderían expoñer, e con unha, digamos, sobre todo eso, non vocación, por un lado, investigadora e por outra, divulgativa, non? Eu creo que non se pode presumir de historia dunha cidade tendo unha sala de arqueoloxía como a que temos, non? Creo que está moi por debaixo do que merecería esta cidade, non? Eu creo que empezaría xa por aí, non? Estar falando de arqueoloxía e falar de poesía é unha boa simbiosis, e creo que nos tempos en que estamos a pasar, escoitarte a ti e escoitar poesía axúdanos a levar un pouco mellor estes tempos pandémicos. Que nos recomendas ti como poeta para levar esta historia da perda da identidade da cidade se non conservamos o patrimonio, e a perda tamén de consciencia se non loitamos por defender o noso, non? A ver, eu quería, retomando co que dixo Manuel e o que me estás comentando agora, antes dixen que na miña aldea non saben falar galego, era elevado ao extremo, claro que saben, o sea, non saben falar castelán, era levar ao extremo esa idea, non? Non saben, non é que non saiban, é que non o necesitan. Aquí en Vigo a xente non fala galego porque considera que non o necesitan. Igual que non se interesan o mellor pola arqueoloxía ou pola historia da cidade porque non o necesitan. Non sei que, así poderíamos extrapolalo a prácticamente todo o que ten que ver coa cultura, porque parece, e coa identidade, e con esa idea de patrimonio material ou inmaterial, non é necesario, pero non é necesario para que? Para unha supervivencia estricta, gris e triste, non? Baseada no consumo. A min é o que me axuda moitísimo ler, precisamente non consumir, senón apreciar pois todo o que de nós hai nas manifestacións culturais, porque que se non nos identificamos con iso, nunca vamos a entender como propio. Entón creo que teríamos que facer un esforzo, e tamén desde as políticas municipais, desde as políticas tamén centrais, etcétera, non? Facer tamén, apoiar esa imaxe, non? De que todo o que nos conforma como pobo é necesario, non é un accesorio, senón que é necesario saber que é o que nos conforma e identificarnos con iso. Bueno, Silvia, ti tamén eres unha illa de luz, como contaba Manuel, dá gusto escoitarte. Como nos podes, a ver, un pouco rematar? Con Martín Codas. Con Martín Codas, moi ben. Claro. Imos alá. Mandadei comigo, ca ben meu amigo, eirei madre a Vigo. Mandadei comigo, ca ben meu amigo, eirei madre a Vigo. Eirei madre a Vigo, amarrada a túa saia de tubo dos 80, coa vaíña desfiada, esa primeira imaxe da cidade mal cosida na retina. Alzarei despois unha ponte de preguntas en extremas, para lo da guía e do rotundo cabo estai, todas cheas as preguntas de marea e dun minúsculo silencio. Irei madre un pouco sucia. Levarei un vestido de flores con espiñas e algo de terra nas costuras, por se atopase coa morte nun portal de Casablanca, no recanto escuro das travesas, onde vin por primeira vez un home espido, e orquestrei a fuxida con percusión de medo e chíos de gaivotas. Irei a Vigo, madre,
E se o amigo desen regresar, cravareille no peito a infancia enteira cos restos de heroína dos veciños. Verá entón o amado como me arde aínda na pupila o monte Alba, a serra do Galiñeiro e a vinganza proletaria no epicentro das carótidas. Como estendo de cella a cella as loitas do metal o clareo mentres estou nacendo. Entre as túas pernas, madre, podo sentir o cheiro a bravío e man común de lavadores e o da precariedade, madre. 5.000 homes correndo ás portas de Citroën cunha tristeza informe que ameaza moitos pratos de comida. Eu que irei de nocturnidade e tránsito infectada, atravesada de cemento e bocas que non cederán xamais o tacto. O noso nunca foi o lugar da suavidade. Por iso era tan importante chorar. Coas túas lágrimas, madre, volverei poñerlle azul ao mar. Pasará o tempo das preguntas, esquecerei o canto do amigo e será Vigo, madre, o nome, o único nome da cidade mal cosida entre a túa saia e os meus ollos para sempre. Non podemos aplaudir así. Grazas. Non sabía onde mirar a cámara, que mirar tal, teño que aprender esta linguaxe audiovisual, por favor, porque non sabía onde mirar. Nós estamos encantados de escoitar. E nada, para despedirnos, que xa se nos foi alá o tempo, agradecer aos tres, a Manuel, a Xulio e a ti, Silvia, este esforzo que fixestes para axudar a entender o noso patrimonio material e inmaterial, e agradecer sempre aos colectivos e institucións da cidade que berran pola defensa do patrimonio, xa que aí axudan a construir a identidade que nos fai facer cidade, porque a cidade construímola entre todos e todas, e por eso neste ciclo do Ateneo intentamos ver como o patrimonio e a cultura son necesarios para as nosas vidas e para os tempos que corren. Moitas grazas a todos. Gracias a vos. Vale, gracias. Y ya repica el timbal, mi negra vamos detrás porque ya la conga no vuelve más. Para Vigo me voy, mi negra, dime adiós. Anda poco cero.